Usuarios de Amigos desfrutaron de Música a Flor de Pel, o programa da Fundación co que se busca promover os beneficios da música en directo. Esta mañá foi diferente no Centro de Educación Especial que ten Amigos en Oleiros. O programa da Fundación Obra Social da Banca Música a Flor de Pel recalou na entidade e máis dunha vintena de nenos e nenas de Amigos participaron no concerto didáctico que ofreceron Xoan Curiel e Diana González. Unha pequena peza artística, teatral, musical, non? Hai teatro, hai música e hai moita participación, sobre todo. Temos a parte participativa, pois está moi presente. Con esta actividade impulsada por a Fundación quérese achegar a música a todo tipo de público, en especial a persoas con diversidade funcional. E entón o que utilizamos é, a través da música, un pouco da narración, da multisensorial, hai un momento onde hai, por exemplo, olores, ou hai algo de tacto, tamén algo de instrumento musical, xa utilizamos diferentes elementos, sons, exacto, que apoyen e axuden a comunicarnos con eles, que teñan un momento de disfrute e, bueno, a través da música, poder pasar un rato, tanto eles como nós, pois moi agradable. Polo momento, a resposta que están a ter do seu público está a ser moi positiva. O que teño observado sobre todo é o que ten que ver coa transparencia emocional, non? De que se dan momentos pois moi transparentes nos cales pois evidentemente sabes se están pasando ben, se non están pasando ben, o disfrute está moi presente, pero sobre todo temos que ter nos como unha adaptabilidade, un público moi diverso e entón pois nos estamos como nun exercicio de presencia e transparencia, non? De estar aquí presentes a calquera estímulo, calquera momento que se che presenta unha persoa que non agardabas e estás actuando e se che pon diante, entón ti tes que utilizar todo iso, entón está sendo moi enriquecedor, penso, para nós. Para conseguilo, hai un gran traballo previo á creación dun entretemento adaptable aos públicos nos que usan diferentes obxetos. Era un reto facer un espectáculo pois que non fora ni moi teatral, ni moi musical, que fora multisensorial, porque, bueno, é un público moi diverso e ao principio pois lle demos moitas voltas, non sei, experimentamos moito e no primeiro, eu creo que na primeira experiencia que tivemos é onde confirmamos que íbamos por bo camiño. Eu creo que un pouco funciona moi ben, sobre todo porque é moi participativo, os invitamos a participar, é moi espontáneo, non é un formato solo teatral de que eles son espectadores, sino que eles forman parte do espectáculo. Parte do segredo do seu bo funcionamento, xa que ademais trátase dunha proposta que se pode adaptar tamén por idades. Se son máis cativo, pois igual nos vamos máis a algo máis suave ou máis narrativo e, en cambio, logo tamén veñen rapaces que están estudiando FP, que teñen hasta 21 anos, e aí pois nos volvemos un pouco máis bueno, como a xogar máis con eles ou sí, máis, exacto. Afirman que están a facer un camiño moi interesante ao comprobar sobre a marcha como funciona o seu espectáculo. A arte, non? En contextos terapéuticos, educativos e é moi sorprendente. O sea, para min é moi sorprendente as cousas que nos estamos atopando. A miña primeira experiencia, entón, está sendo moi un regalo. A través deste espectáculo que representou o dúo en Amigos, búscase conectar os nenos e as nenas coas súas emocións, cos demais e co seu propio corpo. Unha porta máis que se abre no camiño á inclusión e á participación activa na vida cultural.